No, me preguntei do 29, había escasos metros aquí. De, tamén de enclave humorística sobre un ximnasio. Bueno, a Reserva da Biosfera é unha figura que definida pola UNESCO en donde cuidando o entorno, cuidando o medio ambiente, cuidando o sitio donde nos movemos, ten unha prioridade o home, non? Por eso en inglés eso de man biosphere quere dicir el hombre dentro de la biosfera. Por lo tanto, non é unha figura proteccionista ao 100%. O sea, non é un enil, non é unha rendatura, non é un parque nacional, pero é un sitio en donde o home ten que vivir cómodo, respetando, cuidando e mimando que o medio ambiente faga que dure máis e ao mesmo tempo pois, que haya unha calidad de vida máis importante. Por eso potenciamos sobre todo a economía circular, en donde pois, vamos a procurar calcular ben a nosa pegada de carbono, calcular ben o que non contaminemos, sobre todo pois, o que sexa, digamos, que o entorno este perfectamente cuidado para que dure máis e deixar sempre aos que veñan detrás algo mellor do que encontramos, non? Pero sempre cuidando de que o ser humano que vive no entorno da Reserva da Biosfera sea, digamos, o prioritario. Bueno, é o principal. Agora estamos en un momento en donde parece que se descubreu o rural, non? Todo o mundo está falando de a España vaciada, de vacía, vaciada, non saben moi ben como chamarle, pero eu espero que non sea unha moda, como do cambio climático que estamos agora precisamente que a cumbre aquí en España, pois que non sea o momento en donde todos, porque é o que está de moda, nos preocupemos, non? Entonces, que sea algo que realmente o teñamos en serio. E eu sempre digo unha cosa, como vicepresidente da Reserva e como alcalde dun concello rural, nós non queremos que nos mimen en exceso. O único que queremos é que non nos boten do rural. O sea, agora que está tan de moda cuidar, decir que hai que volver ao rural, que somos importantísimos, porque ven que o abandono é o único que trae problemas de convivencia, de incendios, de todo tipo, pois, bueno, que non nos boten do rural, que nos deixen vivir, que nos adaptan as leyes e que nos adapten os servicios aos tempos actuales. E, sobre todo, que se enteren de que unha persoa para vivir no rural ten que ter os mesmos servicios, os mesmos dereitos e os mesmos deberes que nunha cidade. O sea, non podemos estar sin internet, non podemos estar sin guarderías, non podemos estar sin centros de maiores. O sea, hai cousas, por exemplo, falando dunha residencia de ancianos, unha residencia de maiores, pode estar nun concello rural, non ten por que estar nunha capital. De feito, está máis cómodos as persoas máis cuidadas en un ambiente máis sano no rural, tal, e iso daría traballo, daría ocupación e, bueno, non teñen por que estar en unha cidade. Por lo tanto, que nos deixen vivir, non nos mimen en demasía, pero que nos deixen vivir e non nos boten do rural. Pois mira, nós concretamente na Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas de Terras do Mandeo estamos moi, moi preocupados polo emprego, non? De feito, no concello onde eu teño pois, o privilexio de ser alcalde acabamos de restaurar unha antiga escola para montar un espacio de coworking, non? E ese espacio de coworking que empezará agora a funcionar dentro de pouco con convenio coa Diputación e antes o rehabilitamos con unha axuda do Agader e dentro dunha solicitude do Grupo de Desarrollo Rural vamos a procurar que sexa todo sobre o rural, sobre a horta a ser posible toda encaminhada polo ecolóxico, e que, bueno, pues ese emprego que se cree se sirva para reactivar a economía rural co que temos no rural. O sea, temos unha horta fantástica, sobre todo na nosa reserva da biosfera,
Concretamente, xa temos marca propia dentro da Reserva da Biosfera. No concello que eu presido está unha empresa que se chama Orballo, que ten o primer té ecolóxico continental de Europa, e o temos aquí en este momento. Quero dicir que todo o que encamiñemos hacia cuidar o medio ambiente, hacia a ecología e hacia o valor añadido que isto dá en este momento, pois é o que nos preocupa, non? Por outro lado, non solamente temos hortas, senón que digamos todo isto coordina o Grupo de Desarrollo Rural, pero temos tamén costa. E entón tamén temos un grupo de acción costeira en donde todos os empleos que se poidan derivar das actividades do marisqueo, da pesca, do turismo e tal, pois tamén van encaminhadas por ter o grupo de acción costeira, non? Quero dicir que armas temos, o que nos fai falta agora é fixar población que veña, e para iso temos que ter os servicios. Volvo a repetir, escolas, velocidade de internet, que é fundamental hoxe tela, poder conciliar, poder ter guarderías, centros onde, mentre os pais traballan, pois están atendidos os maiores e os máis pequenos. E con eso, penso que o rural ten moito futuro. A línea a seguir son as de sempre. Hai que manter os servicios, porque son fundamentales para poder vivir en calquer sociedade, en calquer concello, sea grande, pequeno ou mediano. E hai en este momento nun concello e nun entorno como é a Reserva da Biosfera que desarrollar o que temos como antes expliquei como principal fortaleza, ¿no? Que é a nosa riqueza agraria, forestal e mariñeira en caso deste ámbito. Os acuerdos, bueno, os acuerdos son con todos. O sea, en todos os concellos, nos máis grandes de outra forma, pero nos pequenos nos conocemos todos. Hasta podemos decir que, na que estemos en grupos diferentes, pois somos incluso moitas veces hasta parientes, porque somos concellos pequeniños que andamos ao redor pois, de 2.000-5.000 habitantes, algo arriba, algo abaixo, ¿no? Por lo tanto, temos que consensuar todo con todos. Pero quero recalcar unha cousa que moitas veces se nos escapa, ¿no? Os presupuestos son moi moi difíciles de mover este quen este. O tema sempre é o que gestionas a maiores dos presupuestos. E entón aí é onde a labor de todos e botar unha man todos sempre foi necesaria, teñas maioría absoluta ou non a teñas. Por lo tanto, creo que o falar, o consensuar e o acordar, pois é imprescindible teñas a maioría que teñas, porque, bueno, sempre vas a ter algún da oposición que este pois, nun partido que está gobernando, ou mellor a Diputación ou a Xunta, e algo tendrá que traer para o concello no que estás, porque todos somos veciños e o concello vai seguir aí e os habitantes van a seguir aí. Despois, bueno, é certo que esta pregunta fana moitas veces cando te quedas de minoría, por 4 votos, o sea, por moi poquinhos votos, non? Se preguntan con quen vas a consensuar. Nunca te preguntan cando estás en maioría, é unha cousa curiosísima. Pero é que agora está en minoría todo o mundo, O sea, o raro estar en maioría absoluta, o sea, non temos máis que ver como está o país, como está Europa, en fin. O falar, o entendernos e o consensuar, creo que vai a ser o pan nuestro de cada día en todo o territorio, ¿no? O sea que, bueno, non é unha novedade. E, ademais, se o queremos sacar polo lado bon, hasta é bon que nos obliguen a falar, porque senón xa ves o que está pasando no país.